O PP pide a dimisión de Carmela Silva tras coñecerse que o Tribunal Supremo confirmou a pena de 5 anos e 3 meses de cadea por exalto funcionario do Concello de Vigo. A sentenza considera probado que promoveu a adxudicación irregular de varios contratos a unha concesionaria municipal para pagarlle un salario á familiar da socialista. Detrás do funcionario, xefe de servizo e afín ao goberno socialista de Vigo, hai unha decisión política. E por iso Carmela Silva debe asumir a súa responsabilidade e dimitir no Concello e na Diputación. Son delitos moi graves polos que se condena a un funcionario. Prevaricación, malversación e falsidade documental, por dar traballo á irmá do marido de Carmela Silva. Cubel argumenta que Silva deba deixar o cargo por responsabilidade política, por ética e por dignidade. A presidenta da Deputación, pola súa banda, segue sen pronunciarse sobre o caso, algo que afean dende o Partido Popular. Dende o grupo do Partido Popular queremos denunciar que Carmela Silva e o PSOE teñen que dar a cara. Non poden estar escondidos máis tempo. Vai cumprirse unha semana dende que se coñeceu a sentencia da Sala do Penal do Tribunal Supremo e continúan calados. Carmela Silva só rompeu o seu silencio estes días para burlarse da estatura do alcalde de Madrid. Pregúntase tamén que pasaría se o caso afectase a un dirixente do PP. Alguén sopesa de que estaríamos falando se fose ao revés? Si detrás de toda esta trama houvese políticos do Partido Popular? Levamos anos escoitando falar nesta casa de prácticas caciquís. E resulta que unha das maiores condenas por corrupción da historia recente de Galicia é pola trama de contratación da cuñada da presidenta da Diputación de Pontevedra. Ademais, cargan tamén contra o BNG socios no goberno provincial por din mirar cara a outro lado.